Cristian Casales Ver, delegado da edición de La Voz de Galicia, licenciado en Filoloxía Inglesa e membro vitalicio do Padroado da Fundación Carlos Casares. Este ano 2017 é un ano especial para ti. O teu pai recibe a homenaxe unánime de toda a sociedade galega. Que é o que se sente ao ver que unha parte tan íntima dun mesmo pasa a ser, en certa maneira, patrimonio do povo? Bueno, para nós, para a familia, para o meu irmán, para mí, para os meus tíos, non pode ser outra cousa que non sexa un orgullo moi grande, porque é unha sorte, porque todos os entornos familiares, digamos, sanos, tendemos a idealizar os nosos pais. Cando eso tamén nos pasa, non só no noso caso, moi irmán a mí, tuvemos a sorte de que todo ese orgullo que un normalmente ten polo seu pai, neste caso, está trasladado e compartido por toda a sociedade, como a galega, que ten a ben volcarse en iniciativas tan famosas como esta que facedes vos con motivo do Día das Letras Galegas. Eso non pode ser outra cousa que un orgullo. Carlos Casares foi escritor, editor, académico, presidente do Consello da Cultura Galega e, sobre todo, o teu pai. Como era a vida cotiá con un hombre como Carlos Casares? Pois, para nós era a vida normal. Pois como calquera familia. El é certo que tiña unha faceta, digamos, laboral ou activista moi transversal ao longo de todo o día. El foi todas as cousas que dixeche, tiña os seus traballos que lle permitían sacar a súa familia adiante, e ademais tiña unha dimensión de activista cultural, digamos. Eso para nós era o día a día, eso estaba moi presente na casa, como sobrevoando, era unha cousa bastante normal que viñera xente relacionada con ese ámbito a casa. Eu recordo xa de neniño a Ramón Piñeiro pasando moitas tempadas na casa, era unha especie de, digamos que, de tío abuelo. Para nós éramos moi pequenos, entón non entendíamos o mellor moito da dimensión que todo aquilo tiña, pero, bueno, eu diría que vivíamos con unha normalidade de familia. Ahora, pasando o tempo, quizáis porque nos faltou a meu irmán a min demasiado cedo, cando morreu tiña apenas 24 anos, o meu irmán 27. Entendemos que a partir de entonces sería seguramente cando empezaríamos a disfrutar un pouco máis destas facetas todas, pero, bueno, aí están, é un pozo moi bonito, pero, bueno, eu diría que vivamos todas as facetas con unha normalidade que viven as súas relacións, os fillos cos pais. Non era para nós algo excepcional, aínda que, bueno, somos conscientes de que si vai. O teu pai naceu en Ourense, viviu en Xinzo, pasou os veráns en Beiro, tempadas en Sabucedo, Lamas, traballou en Viana do Bolo, Ourense, Bilbao, Cangas, Vigo. Que lembranzas lle traían eses lugares? E referíase a algún deles en especial? Sí, penso que tiña moi bo recordo de todos os escenarios, digamos, ourensáns da súa infancia, tanto Xinzo como Beiro, como Lamas, Sabucedo. El ali probablemente aprendeu moito da tradición oral e narrativa a través da xente da aldea, os espacios, eses espacios de Beiro, o mundo dos curas, todo iso que logo estuvo moi presente na súa literatura. Toda esa zona rural ourensá, eu penso que tuvo unha fonda pegada nel. Os escenarios se repiten con certa frecuencia na súa obra, o río, o verán, a calor. Eso para ele era eu penso que é sinónimo de felicidade. A túa nai Cristina era sueca. Todos os veráns facíades miles de kilómetros para ir ata Suecia. Que diferencias observabas entre o país da túa nai e Galicia? Pois moitas.
moitas. Afortunadamente, hoxe en día, pois as rapazas da vosa edade están plenamente integradas en igualdade cos rapaces. Eso, cando eu era cativo tamén, pero na xeración dos meus pais anteriores, desde logo dos meus abuelos, non era así. Estaban moi marcados os roles, por exemplo, das mulleres frente aos dos homens. As mulleres tiñan un rol moi máis volcado á casa, o cuidado dos nenos. Eso en Suecia non o percibía nin siquiera no mundo dos meus abuelos. O meu abuelo, o pai da miña nai, naceu en 1909, xa morreu, moitos anos, pero e ele era un home completamente homologable mellor que son os homes hoxe en día aquí en España. E logo, todo ese mundo moi igualitario de grandes incluso de avances técnicos que aquí non se vían. Hasta aí as primeiras viaxes do meu pai a Suecia están recollidas nos cuadernos que ele fixo como un dietario, na que se decía, había certo asombro, cousas que agora nos fará moita risa, pero que os semáforos axudaban a cruzar a xente cun sonido. Parece que é unha cousa moi normal, que está plenamente integrada aquí no noso día, pois eso xa estaba ali a principios dos anos 70. Entón, para nós foi unha forma de poder vivir dous mundos que afortunadamente foron confluindo nos últimos anos. A Suecia non é tan distinto, ou España xa non é tan distinto do que foi de Suecia. Nos permitiu que nos regalaran outro idioma, que é o sueco, que falamos sempre coa miña nai. O meu pai tamén o aprendeu. Para min, desde logo, a miña segunda patria, e así o decía tamén o meu pai. Os artigos publicados en La Voz de Galicia do ano 1992 son considerados pola crítica como a súa gran novela inacabada, e aínda diríamos máis, a súa gran novela biográfica inacabada, xa que moitas de nós coñecemos a Casares por esos textos da columna da Marxe. Que significaba para él esa columna e para vos? Bueno, para él foi, eu creo que a oportunidade de conectar con un público moi amplio que o abrazou con unha familiaridade que non lle daba ao mellor os seus libros. Tamén foi unha porta de entrada, eu penso, tanto para a súa obra como para outra obra da literatura galega, para moita xente que non está habituada a ler en galego. Eso, se non foi unha labor consciente, que eu penso que sí, si axudou moito a técnica que ele pensaba que debían ter eses artigos. Fora unha linguaxe moi limpa, moi fácil, na que non fose difícil de lelo para un lector, digamos, que non estuviera habituado a ler en galego habitualmente. Eso pode, detrás disso hai un esforzo moi grande para hacer as cousas sinxelas, a veces é moi complexo. Isto para ele, pois, tiña certa complexidade. Fixo durante 12-14 anos diariamente. Eso son miles de artigos, son hoxe en día 10 ou 12 volumes de moitas páxinas. Para ele, efectivamente, eu penso que unha novela inacabada que iba escribindo diariamente. Para nós supuxo ver en primeira persoa a diario como era o proceso de escritura disso, que era se conseguía a idea, o que ele chamaba idea, o tema, se conseguía con certa rapidez, pois logo escribía e quedaba moi tranquilo. Se non o conseguía, conforme iba pasando o horario e se iba achegando o peche do xornal, pasaba o certamente. Que pensaches en escribir libros como él facía? Pois a verdade non o pensei nunca, son consciente
que escribir un libro non é unha cousa menor, precisamente por telo vivido na casa, non? Digamos que non é como un artigo de opinión ou unha noticia, incluso un conto pequeno no que uno se pode sentar a ver que sale. Escribir un libro, no caso das novelas, requiere un esforzo moi grande, unha arquitectura interna de construcción dos personaxes, da trama, na que si as cousas se fan como eu vin que as facía o meu pai no proceso creativo, requiere un esforzo brutal, ademais de un talento que considero que non teño. Unha das preguntas obrigadas sobre a afección do teu pai polos trens. Sabemos que tiña unha maqueta naquela casa anexa de Vilariño. Segue ali que era maqueta e está montada? Pois sí, a maqueta ali continúa xa en desuso porque a afección polos trens sí que herdou de alguma maneira meu irmán, bastante máis aficionado que a min con ese tipo de miniaturas, pero, bueno, non ten o uso diario ou habitual que lle daba, que meu pai lle daba. Bueno, é moi bonito que a xente todavía se acorde deso, das aficións que el tiña e que, bueno, de alguma maneira supo compartir con toda a xente a través das súas columnas. Non podíamos rematar esta entrevista sen falar do gato Samuel. Para nós é todo un señor, como el o describía, con garabata e paraugas na man. Que lembranzas gardas dos momentos vividos con Samuel e co teu pai? Pois un pouco recordos familiares. Recordo cando chegou a casa, era unha boliña pequena, pois ali nos juntamos todos a ver como lle puñamos o nome. Ao final acabou o nome de Samuel. Foi quizás o gato máis aristocrático dos que cantos tuvemos, porque era un gato destos de pelo longo, con recordo se chaman persas ou de Angora, e iso levaba a facer un pouco máis de vida dentro da casa que os outros gatos que tuveramos anteriormente. E este pois foi protagonista de moitas das columnas do meu pai. A xente lle colleu moitísimo cariño hasta o punto de que escribían preguntando por el, porque, bueno, a verdad que teña unha saúde así un pouco delicada, estuvo a estar enfermo bastantes veces, bueno, tragaba moito daquele pelo que tiña, bueno, recordo pois como unha mascota da casa que bueno, se convertiu nunha personaxe literaria. Eso é así, e aí perdurar. Xa para rematar, que imaxe gardas do teu pai? Coa distancia que nos dá o tempo, con que te quedas dele? Bueno, os fillos quedan ca imaxe do seu pai, no máis estricto ámbito familiar. É dicir, sumado a eso, pois estamos moi orgullosos, como comentaba, da súa figura literaria e quizáis por riba deso, pois a súa figura humana ampliamente reconocida, que a xente constita tantos consensos, unha persona querida, pois eu me quedo con esa imaxe que probablemente pois el non podría estar en desacordo da imaxe que ten despois de tantos anos e para nós, para a imaxe do pai e do escritor que van xuntas, non poden disgregadas. Moitas grazas por dedicarnos o teu tempo. Despedímonos cun tac-tac. Moitas grazas.